Cando se fai unha oferta a un pacto, lóxicamente, é para chegar a un acordo entre ambas partes. Coñecida esa postura do presidente da Real Academia, que vostede se refería, sei que foi unha das peticións das persoas que se manifestaron en Santiago o outro día, non podo dicir que cando estamos dispostos a chegar a un pacto e, por tanto, estamos dispostos a chegar a acordos, non hai que escoitar a outra parte, e, ao final, tamén nos terán que escoitar eles a nós, e se chegamos a un acordo, aquí non se pecha absolutamente nada. Eso non quere decir que poñamos en cuestión, eu creo que a política lingüística da Xunta de Galicia, baseada no impulso dun bilingüismo cordial e non en enfrontamentos nin utilización da nosa lingua, que é un tesouro como arma política, creo que é acertada. Creo que, ademais, os galegos cada vez que votan tamén votan pensando en iso e o ratifican maioritariamente. Dito isto, cando un ofrece pactar, ten que escoitar e ten que estar disposto a chegar a acordos. Por lo tanto, empecemos a falar e saberemos o que acordamos por ambas partes.